As coplas, sí, otro, así. Hay muchas coplas, digo más. Viva Santiago que tiene una catedral hermosa, un consistorio bonito, una alameda preciosa. Não sabes aí que descansar algo de umas para outras, assim, hai muitas coplas. E a que anos empezou a cantar? A que anos empezou a cantar? Bueno, estes cantores son uns a cantar moi vellos, que había bailes, non había pistas como é agora, había foliadas nas casas con pandeiretes e así, e aprendía-se así deso. E quen ensiñou a cantar as coplas? Aprendémoslas nós non fomos aprender, eu polo menos non fomos aprender con ninguén, eu aprendía por aí, sentías, e así. Mas depois vim de Velodote que me dou meu sogro, unha cabra serra cun cabirto tolo, unha manta bella cun romendo novo. Que se cantan máis? En gallego ou en castellano? Bueno, vai mesclado, porque nós cando íbamos á escola, a mestra facía-nos falar castellano, pero agora non, agora sigo máis ben o gallego. Eu vexo que na televisión acho que falan casi todo gallego. Sí. E antes non, bueno, había que falar castellano a nosa idade. Pero depois fora da escola nada. Que a mestra cando íbamos para a escola, tiñamos as 3 escaleiras para subir, que era ali na casa do alcalde, sí. Naquela casa de planta baixa, que agora fixeron de planta alta, pero ali era a casa da mestra, por onde estaba a escola. E subíamos polo lado de eira, e poñíamos lavandeira, e subíamos 3 escaleiras e saludábamos lavandeira. E despois ela, Ave Maria Puríssima. Pero agora a xente quer esas cousas, mas despois hai eu non me quero casar cun home que teña terra, unha fala, 2 falas, chea torre o marela. Eiche de dalo boi roxo, a maila vaca amarela, a mala filla máis nova, se non me casa máis bella. Unha velha fixa as papas, e botones nunha criba, puxa a criba a cabeza, abraçouse a velha viva. Vostede en que ocasións cantaba? Cando cantaba vostede? Por aí nos camiños, cando íbamos ás festas, que non eran camiños, que non había carreteras, e no baile, no descanso do baile, como o baile en Carpatricio, de Ordeón, e despois viñan os números da Orquesta Venus tocar aí, escadamente facían no descanso, se xuntávamos ali no salón, 3 ou 4, e de penas y de pesares me están haciendo un vestido y de malas intenciones me lo traen guarnecido. Miña sogra muriu onte, eu por ela non chorei, chorareille polo fillo, se lle vai servir o rei. Viva Don Bateandra, Vila Seco, Fonte Fría, Obriño e Vista Alegre, Borneiro da miña vida. Viva Borneiro que tiene que siempre llevó la palma y siempre la llevará. Invito-os a miña terra para que a vexas de cerca,
Temos o dolmen dun bate en Borneiras e da Celta. Mas, enfim, o ben querer que che teño é o que che hei de ter. Cabe na casca dun ovo, ainda non é a de encher. Vostede ten algunha copla favorita? Algunha copla Eu favorita? así unha xa delas, pero favorita. Escribiu algunha Eu non vostede? escribí ninguna, eu teño todo, porque depois eu fomos aí un día a Tallo, á escola, e tamén tomaban coplas a máis rejeiteiros. Sí. Eu de rejeita, non sei, aqui você de severo, si, sabe tamén, pero eu de todas as coplas, assim, da vida, do que se passou, do que hai, do que havia naqueles tempos. Pero foi aí un día que fomos a cabana, porque nós fomos a actuar a cabana ao pabellón, non? Sí. E despois fóramos a primeira vez, fóramos ao paseo marítimo, onde hai unha casiña de planta baixo. E aí ainda veu recoller as coplas, unha que se chamaba Pilar, que ainda fui a Buenos Aires, que ainda o vin na televisión con unha prima miña que tiña lá un Mar de Plata, tomando, porque esa prima miña tamén sabe moitas coplas, e canta moi ben. Ese Pilar de facía electroídas. E aquí, cando viñeron, este ano viñeron os de Muriñán de vacacións, é unha filla de Estrella, tamén de Maragui, que eu fui a mí, eu xa que diz cantei en Venezuela, ou en Buenos Aires, as coplas, e así. E recibiu algún premio ou algo polas coplas? Si recibiu algún premio ou algunha cousa? Deron un diploma. Con un buscar el lujo. Estes de Coruña que te graben todo eso. Despois deron un diploma e tuve que ir buscar el lujo. E vostede sigue cantando a día doxe? Sigue cantando a día doxe? Eu canto a calquera momento que ainda fomos este día a cabana, á escola, pois era para recoller as coplas. Que vos ali na escola non fores. Non. E viemos moitos rapaces, estaban os de Asturiano, o de Cine, viñeron todos ali á escola. Bueno,